12 meses despois, a reforma do pabillón de Baltar en Portonovo xa é unha realidade. As instalacións acollerán a actividade deportiva a partir deste vindeiro sábado. Antes desa cita, recibiu hoxe a visita do novo presidente provincial. O proxecto supuxo un investimento de 1 millón de euros financiado nun 70% pola Deputación a través do Plan Reacpon do anterior Executivo Provincial. Proxecto que concurriu a unha liña dun plan de axudas da Deputación e esa calidad, ese madurez no proxecto, pois permitiu que tivera a puntuación requerida para logo ter unha axuda. En eso, pois xa digo, quero felicitar aos autores, autoras do proxecto e, por suposto, o alcalde. O rexedor aproveitou para agradecer á anterior Deputación do PSOE-BNG o apoio prestado na reforma. Quero tamén agradecerlle á anterior Diputación, porque a anterior Diputación estaba gobernado por outra xente, quero lle dar a gracia porque foi unha obra que, que decidiron que había que apoiar a Sanxenxa. Quero lle agradecer á anterior corporación da Diputación de Pontevedra que tuveran a ben, pois, levar a cabo esta magnífica reforma do pabillón de Baltar. Recoñeceu que este foi un proxecto laborioso, pero cun bo resultado. Esta foi a obra que máis tempo me sacou, pero tamén a obra que máis disfrutín eu ejecutándose. Temos discutido moito, quero lle pedir disculpas hoxe tanto aos directores de obra como á empresa constructora. A reforma supuxo a transformación total de todo o complexo, dando resposta a todas as súas necesidades de futuro. Mellorouse a accesibilidade, a eficiencia enerxética e o illamento de todas as instalacións cun novo revestimento exterior. Tamén se reformaron todos os espazos interiores. Lo que se ha hecho es una nueva piel del edificio. Esto era un edificio de bloques, no había ningún tipo de aislamiento. Y partiendo de la idea original de dar un revestimiento que aparte cambiara la estética del edificio, sobre todo. A posta de longo das instalacións vai ser este vindeiro sábado cunha xornada de portas abertas.